Bo día a todas e todos. Para min é un prazer estar aquí invitado polo Consello da Cultura Galega e pola institución da Valdeberría do Pobo para estas xornadas sobre os dereitos das mulleres rurais e o empoderamento das mulleres rurais. A miña aproximación, dado que participan persoas de diferentes países, a miña aproximación tentará ser unha aproximación dende a perspectiva do regulamentado no ámbito internacional, vai a ser un dereito común a todos os países participantes. Tamén incidindo logo un pouco, dando algunhas pequenas pinceladas da situación en España, verdad? Que sempre é de interese. Ben, o marco normativo internacional ven dado basicamente pola Convención para a Eliminación de todas as formas de discriminación contra a muller, a Convención CEDAW, polo seu acrónimo en inglés. É unha convención do ano 1979 e ten a particularidade de conter un artigo, o artigo 14, precisamente referido á situación das mulleres rurais. Lembremos que a CEDAW, a Convención CEDAW, é o instrumento internacional fundamental en orden ao recoñecemento dos dereitos das mulleres e de aí a importancia e a trascendencia que recolle un artigo sobre esta temática. O artigo 14 está situado dentro dos dereitos nun capítulo dunha parte dedicado a dereitos sociais, económicos e culturais. E, ademais, é un dos artigos máis largos da propia Convención. Eso me vai eximir de lelo propiamente. Somente quero destacar algunhas cousas de carácter xeral que creo que son importantes para entender esta norma e o desenvolvemento posterior, verdade? É un artigo que é un artigo singular, é un artigo visionario, é un artigo tamén inspirador. Vou a desenvolver un pouco estas ideas. En primer lugar, é singular nun dobre sentido. É o único artigo de todos os tratados de dereitos humanos de Nacións Unidas que está dedicado especificamente ao mundo rural. E, ademais, é o único artigo da Convención CEDAW referido a unha condición específica dun colectivo de mulleres. Todos os artigos da CEDAW se refiren con carácter xeral ás mulleres, non a un colectivo específico. Obviamente, os dereitos reconocidos no sistema de tratados de Nacións Unidas se recoñecen a todas as persoas, a todos os seres humanos, sean homes ou mulleres, vivan ou traballen na cidade ou o fagan no campo. E os dereitos reconocidos na Convención CEDAW tamén se aplican tanto ás mulleres urbanas como ás mulleres rurais. Pero non é menos certo que as mulleres rurais teñen unhas singularidades que foron xa advertidas cando nos primeiros borradores da Convención CEDAW e despois acabaron pasando e facendo que existira este artigo. Foi un artigo que se propuxo por varios países, Egipto, Indonesia, Irán, Pakistán, Tailandia, Estados Unidos, e que foi aprobado co apoio, hai quen di que entusiasta, de todas as delegacións. A Unión Soviética o etiquetou incluso como unha maravillosa iniciativa. E se xustifica, no propio artigo, aparece a propia xustificación, porque no apartado primeiro fala dos problemas especiais a que fai frente a muller rural e o importante papel que desempeña na supervivencia económica da súa familia. Polo tanto, son dous aspectos. Un deles, os propios problemas da muller rural, e un segundo aspecto é que os problemas da muller rural repercuten sobre a sociedade e sobre a familia. Polo tanto, a millora dos dereitos das mulleres rurais é tamén a millora da situación das familias e das sociedades. Isto é importante telo en conta, porque moitas veces fanse plans rurais de progreso económico
e social das zonas rurais no que non se ten en conta as mulleres, a situación específica das mulleres. Eso fará que pois, o plan nunca chegue a cadar o 100% da súa eficacia prevista. E ademais tamén este artigo nos dá a entender xustamente por esta singularidade que nos transporta na idea de que todas as leis, todas as normas, en xerar todos os plans de progreso social e económico de desenvolvemento, pois están pensados con un certo sesgo urbanista. É dicir, parece que todo está pensado para que o progreso sexa nas cidades e non sexa nas zonas rurais. Por iso tamén é importante destacar a singularidade desta norma. Un segundo aspecto que comentei é que é visionario. É visionario porque no ano 1979, que foi no que se aprobou a Convención CEDAW, pois non existían os conceptos de discriminación múltiple ou de discriminación interseccional. Por facer un pequeno recordatorio, verdade? A discriminación múltiple ou interseccional parte da base da confluencia de distintos sistemas de opresión que sitúan a unha persoa, en concreto a unha muller, pois nunha situación particular de desvantaxe. En este caso en concreto, eses dous sistemas de opresión ven dado, por un lado, polo xénero, obviamente, polo sexo da muller, e tamén polos estereotipos sociais e culturais asociados aos sexos das mulleres, ao sexo femenino, e por outro lado tamén polas desigualdades espaciais e socioeconómicas que se producen entre o campo e a cidade. Polo tanto, isto determina, estas desigualdades espaciais e socioeconómicas, determina que as estruturas patriarcais pois estén máis asentadas nas zoas de escaso desenvolvemento social e económico, usualmente nas zonas rurais. Isto, a súa vez, esta intersección entre estes dous sistemas de opresión determina que sexa isto caldo de cultivo tamén para prexuicios ruralistas. Bueno, decía en tercer lugar que, aparte de ser singular e visionario, tamén era unha norma inspiradora. É unha norma inspiradora porque introduxo na axenda internacional a cuestión das mulleres rurais. E o introduxo tanto na axenda sobre a igualdade de xénero como na axenda sobre o desenvolvemento rural. Dentro da axenda sobre igualdade de xénero, a situación da muller rural aparece recollida logo en todas as sucesivas conferencias mundiais sobre a muller, en particular, e sin duda por ser a máis coñecida de todas elas, na cuarta conferencia mundial celebrada en Beijing no ano 1995, onde se poden atopar máis de 30 referencias á situación das mulleres rurais en relación ca pobreza, ca educación, ca saúde, ca economía, cos conflitos armados e co medio ambiente. Dende esta perspectiva, dentro da axenda sobre o desenvolvemento rural, pois temos un dos seus últimos fitos, que son a Declaración de Nacións Unidas sobre os Dereitos dos Campesinos. Aquí fago un paréntesi para comentar que non se respetou, polo menos no castelán, no español, non se respetou o uso non sexista da linguaxe, verdad? Pois a Declaración das Nacións Unidas dos Campesinos do ano 2018 ven a recoller este artigo 14 da Convención CEDAW e a darlle un contenido un pouco incluso máis amplo para recoller pois todas as aportacións que se viñeron facendo durante todos estes anos. Isto non nos debe levar ou non nos debe estranar, por lo tanto, que a Axenda 2030 faga unha especial referencia na Axenda 2030, os Obxectivos de Desarrollo Sostible,
pois se faga unha referencia ás mulleres rurais. A Axenda 2030, como é ben sabido, contempla a igualdade de xénero como un dos seus fundamentos, como un dos seus alicerces básicos. E o fai dende unha doble perspectiva ou unha doble estrategia, que é como establecendo a igualdade de xénero como un dos obxectivos de desarrollo sostible, en concreto o obxectivo número 5, e ao mesmo tempo establecendo ou introducindo a igualdade de xénero en todos os demais obxectivos. É o que se coñece como a aproximación dual ou estrategia dual, que, por un tanto, poñela como obxectivo e ao mesmo tempo transversalizala no resto dos obxectivos. Neste punto en concreto, pois a ruralidade tamén aparece tanto no obxectivo número 5, pois especificamente fala de emprender reformas que otorguen ás mulleres igualdade de dereitos aos recursos económicos, así como acceso á propiedade, o control da terra e outros tipos de bens, servicios financeiros, a herdanza e os recursos naturais, e tamén a través da transversalidade da igualdade, nos outros obxectivos pois aparecen, pois por exemplo no obxectivo número 1, que é a poñer fin á pobreza de todas as persoas do mundo, pois fálase de duplicar a productividade agrícola e os ingresos dos produtores de alimentos en pequena escala, en particular as mulleres, ou dentro do obxectivo número 6, que fala de garantir a disponibilidade de agua e súa xestión sostible, tamén fala aquí de lograr o acceso a servicios de saneamento e higiene adecuados e equitativos para todos e poñer fin á defecación ao aire libre, prestando especial atención ás necesidades das mulleres e as nenas. Por lo tanto, temos que do artigo 14 inspirou ou conseguiu inspirar a partir de aí a Axenda Universal de Dereitos Humanos, tanto no eido da igualdade de xénero como no eido do desenvolvemento rural, e ao mesmo tempo, pois tamén isto acabase plasmando na Axenda 2030. Por lo tanto, é un artigo que resultou, insisto, como singular, visionario e innovador. Pero sendo isto así, o certo é que, como tamén lle pasa ao resto da Convención CEDAW, non conseguiu todavía, se producen avances, evidentemente, pero non conseguiu todavía a igualdade efectiva entre mulleres e homes, o empoderamento das mulleres, en concreto, pois neste caso, a igualdade efectiva no eido rural e o empoderamento das mulleres rurais. E aquí é cando vou a dar unhas pinceladas, xa para entrar xa na fase final da exposición, dunhas pinceladas do que acontece pois en España. En España, a nivel normativo, pois temos unha lei de igualdade efectiva de mulleres e homes e temos tamén unha lei sobre o desenvolvemento rural. Si nos vamos a mirar, nos vamos a fixar en estas dúas normativas, veremos que na lei orgánica de igualdade efectiva entre mulleres e homes temos un artigo específico dedicado ás mulleres rurais. Ven ser un artigo pois de significación semellante ao artigo 14 da Convención CEDAW. Pero, ao mesmo tempo, bueno, este artigo do que estou a falar é o artigo 30, pois si alguén o quere buscar en internet. E tamén temos unha lei de desarrollo sostible do medio rural, que é do mesmo ano que a Lei Orgánica de Igualdade, do ano 2007, e ten un artigo 8 donde se fala especificamente da igualdade de trato e oportunidades entre mulleres e homes.
Co cal parece que a nivel normativo pois estamos servidos. Temos nas dúas normas fundamentais que en España hai, ou que en España están vixentes, tanto sobre igualdade de xénero como sobre desenvolvemento rural, pois aparece especificamente tratadas pois o tema das mulleres rurais. Sin embargo, a realidade difere bastante do que ven recollido nas leis. Fai pouco hubo unha discusión pública que xurdiu nos medios de comunicación sobre se a política agraria, xa a nivel comunitario, pero tamén a que se desarrollaba a nivel comunitario, me refiro a nivel da Unión Europea, pero tamén a que se desenvolvía especificamente en España, era ou integraba adecuadamente a perspectiva de xénero. Ben, saiu precisamente fai uns días en prensa pois unha reunión que fixo pois o Consello a nivel de Ministerio de Agricultura que se fixo dicindo que efectivamente se estaba integrando, se estaba traballando na integración da perspectiva de xénero no Plan de Desenvolvemento Rural en España. Unha noticia, dende logo, pois positiva. Claro, aquí, por facer unha perspectiva crítica, a foto do comité que acordou introducir a perspectiva de xénero nas políticas rurais, que saiu en prensa, deixa entrever que había no comité unha maioría importante de homes. Pois se chegaban a ver na foto 10 persoas e somente 2 mulleres. Isto xa me leva a recordar, dixen que quen quixera ler o artigo 14 da Convención CEDAW, pois non o iba a ler porque era largo, pero precisamente o primeiro punto, o primer dereito que se reconoce específico que se recoñece ás mulleres rurais e o leo literalmente, participar na elaboración e execución dos plans de desenvolvemento a todos os niveis. Co cal parece que estamos un pouco nunha especie de despotismo ilustrado en que vamos a legislar a favor das mulleres, pero sin as mulleres. O cal me presenta un flanco importante a crítica, verdad? Xa baixando despois as realizacións máis concretas ou a problemas máis concretos, vou a detallar nada máis algúns que xurdiron pois nos últimos anos. Un deles importante é o tema da violencia de xénero. A violencia de xénero é sufrida especialmente nos ámbitos rurais. Xa comentei que estamos falando de unha doble situación de opresión que determina que pois existan uns plantexamentos moi patriarcales nas zonas rurais. Isto leva a que a violencia de xénero se dé especialmente. Desafortunadamente, as enquisas realizadas polo goberno, en concreto, pois se fixo unha macroenquisa no ano 2019 a nivel de toda España, non ten os datos desagregados en función das zonas rurais e as zonas urbanas. Considera como un dos parámetros os municipios de pequeno tamaño e os municipios de gran tamaño, pero iso non, a mesma macroenquisa aclara que iso non permite distinguir entre zonas rurais e zonas urbanas. Por lo tanto, sería necesario un certo esforzo adicional para que as enquisas o reflexaran, pero as asociacións de mulleres rurais están dicindo que, ademais, é bastante factible que eso sexa así, pois que a violencia de xénero se sufre especialmente nas zonas rurais e, ademais, a dificultade, ás veces, polo alexamento dos xulgados competentes en materia de violencia de xénero, as dificultades, ás veces, de denunciada. Dentro desta liña, un segundo punto, e sigo ca violencia de xénero, pero aquí no eido laboral, xa estrictamente laboral, por exemplo, fai 3 anos xurdiu unha cuestión
precisamente con traballadoras inmigrantes, marroquíes normalmente, ou árabes, que viñan para a recolleita da fresa na zona de Andalucía. Saiu a luz precisamente que moitas delas, moitas das mulleres estaban sometidas a acoso sexual na realización das súas tarefas, pois lles eran exixidas xa só para contratalas, pois que houbera contraprestacións ou contrapartidas sexuais. Isto motivou que nos convenios colectivos do sector empezáranse a regular cláusulas antiacoso, pero, bueno, o feito de que se reaccione deste xeito foi precisamente porque saiu a luz un problema que estaba aí e que levaba moitos anos. Un tercer problema, unha terceira cuestión tamén moi interesante, aparte da violencia de xénero, aparte do acoso no traballo, pois ten que ver ca situación das mulleres nas cooperativas rurais. As cooperativas rurais, e deso temos bastante experiencia en Galicia, son moitas veces cooperativas moi feminizadas. Sin embargo, non deixa de ser curioso que sendo cooperativas moi feminizadas, sin embargo, os das cooperativas soen ser homes. Sobre este punto se ten apoiado dende as administracións públicas programas tendentes ao empoderamento das mulleres dentro do seo das cooperativas. E, bueno, todavía estamos na implementación destes programas e todavía non se pode conseguir ou considerar que se achegara a un resultado plenamente satisfactorio. Finalmente, o último punto, o cuarto punto que queiro tratar así puntual respecto á efectividade práctica das políticas de igualdade das mulleres nas zonas rurais e de empoderamento, pois é o tema da titularidade das explotacións agrarias. A Lei Orgánica de Igualdade do ano 2007, a que me referín antes, precisaba, dentro dese artigo 30 que estaba destinado a situación das mulleres rurais, a posibilidade de establecer mecanismos para favorecer a titularidade compartida das explotacións agrarias. Era moi habitual, e sigue sendo moi habitual, que as mulleres sexan a que traballen a terra, pero, sin embargo, as explotacións están a nome dos homes que moitas veces pois teñen un traballo no sector secundario ou terciario da economía e ao mesmo tempo son os titulares da explotación agraria que está levando a súa esposa, a súa parella. Isto é unha situación, bueno, que obedece pois en moitas ocasións a que os homes eran as que noutras épocas as que tramitaban todos os trámites burocráticos e administrativos relativos á titularidade das explotacións. E, ao final, acabanse poñendo eles, pois, máis das veces porque eran os que iban a arreglalo, como titular. Sobre este punto, hubo unha lei, se desenvolveu a Lei Orgánica de Igualdade nunha lei do ano 2010, pero de novo nos encontramos que, se vemos 10 anos despois da entrada en vigor da mesma, se vemos os resultados estadísticos, observaremos que é unha lei que tuvo unha efectividade bastante escasa, posto que efectivamente se conseguiu a titularidade compartida de moitas explotacións, pero se miramos os números en que se conseguiu, pois chegan non pasan un pouco das 100 explotacións que se puxeron, que antes estaban masculinizadas e se compartiron. Pero, claro, falando en 10 anos e dunha lei a nivel estatal que somente teña pouco máis de 100 aplicacións prácticas, pois parece que é necesario un novo esforzo na cuestión. Co cal, e con isto xa remato, temos necesidade de seguir mirando para o artigo 14 da Convención CEDAW, de seguir mirando
para os desenrolos que se deron dese artigo 14, para aplicar a Axenda do 2030, e se debe profundizar na legislación, nos plans, na participación das mulleres nos plans, e despois en todos os aspectos concretos prácticos, como a titularidade das explotacións agrarias, como a protocolización ou a prevención das situacións de violencia, a detección da violencia de xénero nas zonas rurais, en fin, pois no empoderamento das mulleres dentro das cooperativas, en fin, hai moito todavía no que traballar e as realizacións prácticas polo momento aínda falta profundizar moito nelas para conseguir, como, bueno, como se di no título desta breve exposición, para conseguir o empoderamento das mulleres agrarias. Moitas grazas pola súa atención.